Prehistoria, con que comeza a Idade Antiga? Ca aparición? E con que acaba? Ca caída do Imperio Romano. O Coliseo, que fixemos con lápiz 3D, me enseño, por fin. E que era antes o Coliseo? Era un anfiteatro donde Sabíamos que construían palacios e templos utilizando barro e cerámica. Allí en Egipto que tiña? arena. Arte, matis, pirámides. Mira, non sei como ocupar así, punto máis para atrás, así dentro. Se o apoias encima da mesa, seguro que é máis fácil.